As paisaxes, os vexetais e máis os animais precisan dun nome que os identifique. Todos nos sentimos ben cando somos capaces de recoñecer unha paisaxe, como a esta da Serra dos Ancares. Un raposo que vai correndo polo fondo da fraga. Ou esta árbore majestuosa que chamamos castiñeiro e que aínda segue de pé despois de centos de anos. As especies que atopamos en Galicia adoitan ter un ou varios nomes en galego, ademais dos que recibe a especie en cada idioma, o que ás veces pode crear dúbidas á hora de saber se estamos a falar dunha especie ou doutra diferente. Para evitar confusións, emprégase o nome científico. Este é único para cada especie e é recoñecible en todas as partes do mundo. Así, por exemplo, o carballo, Quercus robur, ten distintos nomes nas diferentes linguas, pero en todas elas mantén o seu nome científico. Coa aciñeira, Quercus ilex, pasa outro tanto. Cómpre salientar que ambas as dúas árbores teñen o mesmo xénero, Quercus, e polo tanto, están máis próximas entre elas ca entre esta outra árbore, a faia, Fagus silvatica, que ten un xénero diferente, Fagus. As confusións pódese dar ademais de no idioma tamén entre especies parecidas, como é o caso do corvo carnazal, Corvus corax, e máis o seu parente máis pequeno, o corvo viaraz, Corvus corone, facilmente diferenciables cando están a se pelexar no aire. Mas se só empregásemos o nome científico, o noso idioma perdería nomes preciosos que se puxeron tendo en conta as características físicas, os comportamentos, e máis os sons onomatopeicos das especies. Así, dos varios nomes que ten esta planta é o de dedaleira, o que mellor alude á forma de dedal que teñen as súas flores. Estoutra chámase tamén azoutacristos, por ter as súas polas punzantes co aspecto de follas. O milpernas, o sapoconcho, e máis o insecto pau, son algúns exemplos de nomes condicionados polo seu aspecto físico. Noutros casos, como é o do mergullón, os nomes teñen que ver cos seus comportamentos. Esta especie precisa mergullarse para se alimentar. O temperamento receoso do esquío, Esquiurus vulgaris, condicionou, ademais do nome galego, tamén o seu nome científico. Estes sons de alarma parecense moi pouco ao canto do rei das aves, o rei señor, que canta cando xa hai pouca luz. No fondo do bosque escoitase un canto, fácil de recoñecer, que se corresponde co son onomatopeico que emite o cuco, unha ave que se oe máis do que se ve e que ademais é moi asustadiza. Este outro son que estamos a oír foi o responsable do nome do paspallás, unha especie que cada ano vende lonxe a criar connosco. Os trazos físicos, os comportamentos e máis os sons onomatopeicos dos seres vivos permítennos nomealos. Temos que facer un grande esforzo non só para conservar as especies, senón tamén para salvagardar esta riqueza lingüística do noso idioma que son os nomes dos seres vivos. Cando queiramos precisar o nome dunha especie, engadiremos o nome galego o seu nome científico. Así, manteremos o rigor e conservaremos os nomes que puxeron con acerto os nosos antepasados. Non te esquezas deles. Protexeos.